Ás veces empezamos cousas que, aínda que queremos, non somos capaces de acabar. Eu apunteime a karate e non pasei do cinto amarelo. Eu son un home decidido que sempre acabo que empeza. Iso de deixar algo a medias é típico dos homes. Apunteime a solfexo, pero as clases coincidían co adestramento de fútbol. Non me entendan mal, pero é que teña casa chea de coleccións incompletas, desas que empezan no mes de setembro e veñen por fascículos. Poida que algunha vez deixara algo sen acabar. Pero quen non? Os homes non podemos atender a máis dunha cousa a vez. É normal que deixemos algo sen acabar. Por exemplo, co curso de inglés. No primeiro fascículo dinche como se di luns en inglés, Monday. No segundo, martes, Tuesday. No terceiro, mércores. Despois, despistas de 3 días e cando volves comprar, xa está o Sunday. É claro, hai 2 anos foi o curso de inglés. O ano pasado, o de francés. Este ano, o de alemán. A miña casa se parece á sala de traductores da ONU. Algúnas veces enganámonos a nos mesmos e retomamos unha e outra vez algo que sabemos de sobra que non imos ser capaces de rematar. Maña mesmo poño a dieta. Este ano vou aprobar todas as materias da carreira en xuño. Non pasa outra fin de semana sen que molle. O que máis me molesta é o pesado que se pon o fulano do quiosco, que aínda que son merque o primeiro fascículo, recórdache todas as semanas que xa saiu un fascículo novo. Mira que xa teño aquí o fascículo 3089 da maqueta da Gran Muralla Chinesa. Non o vas levar? Hai algo que teño que acabar antes de que me arrepinta. Aínda que se o acabo, tamén poida que me arrepinta. Diego, espero que ese non sexa o novo baile do verán. Ai, pois molaba, Xa vas para que tu queres. Ti tamén, Diego, que me estás mareando. É que ese tipo que está falando con Raúl non se me gusta nada. Non sei se estará intentando vender un seguro. Lucía, ti sabes algo, non? Non me seixas paranoico, anda. Ai, mirad o que pon aquí. Un xubilado acabase de licenciar en Ciencias Políticas. Con 70 anos, nada menos. Mira, ti ainda chega para ser presidente, De novo non puido estudar porque era de familia pobre. Pero non renunciou ao seu soño e agora acaba de sacar a carreira ao mesmo tempo que a un dos seus netos. Vai, a Fran, un aire de esperanza para ti. Sí. Para será que daqui a que faga 70 anos non sexa capaz de licenciarse. Pois ti sigue así e xa verás como tamén te acabas licenciando. Como sparring. Raúl, a que andaba o fulano ese? Negocios. Ah, negocios, de que tipo? Non estaría intentando convencerte para facerche un seguro, Non, intenta convencerme de que entregue o meu bar para facer unha hamburguesería. Quere comprar o bulevar para facer unha fábrica de colesterol. Non, Ah, quere que yo traspase. Mandaría algún vento fresco. A idea de que aquí se sirvan hamburguesas non me gusta moito, sinceramente. Pero estou no pensando. Pensei que falabas en serio. E por que non vou falar en serio? Sen o bar tería moito máis tempo para facer cousas que ata o de agora non puiden facer. Xa, como, por exemplo, estudar unha carreira, non, Raúl? Veña, ti ainda és moi novo para iso. É que aquí pon que un xubilado acaba de sacar Ciencias Políticas. Ah, pois mira ti que ben. ollo que é unha noticia con moita mensaxe. Un home que se supera a si mesmo. Certo. A edificante historia dun xubilado que deixa de mirar para as obras e se pon a estudar política. Non me sexas imbécil. O que ven demostrar ese home é que non debes renunciar aos teus soños. Sempre tens que loitar polo que queres. Eu quero unha sidra. É unha cervexa. A unha cervexa. Xa estou aquí, entre sen chamar. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir. Mil e un días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Sempre te decepcionasme como cambiou a temática das túas revistas. De tías en pelotas a tíos suorentos e con marcapaquetes. Non suban, están mollados. E non son marcapaquetes, son bañadores. Peor mo pos. Fran, é a revista da facultade.
É unha reportaxe sobre o equipo de waterpolo. Pois parece unha convención gay, De gays nada, heterosexuais triunfadores. Tienes que ver o que ligan estes tipos. Claro que con esta musculatura, mira, Fran, calquera liga, Mollan dentro e fora da piscina. Sebas... Sí, mollar. Vale, pero... Sebas, ti que opinas do que dixo Ana? Do de loitar polo que queres? Como o vello do xornal. Sí, algo así. Pois a min pareceme perfecto. É moito mellor se non esperas a estar xubilado, claro. Se queres unha cousa, Fran, tes que ir por ela xa. Xa. Tes razón, Sebas. Basta xa co de deixarse levar. Finxir que aquí non pasa nada. Todo este tempo non estivo máis que facendo o parvo. De que falas, Fran? Pois de que xa é hora que abro os ollos, Sebas. A ver, eu sei ben o que quero, non? E ti tamén o sabes. Pois por que non pelexo? Por que non pelexo, Non sei. Pois non se fale máis. A partir de agora vou pelexar polo que quero. Que vas facer que? Nada. Como que nada? Ointe dicir que ias loitar polo que queres. Pódese saber que é iso que queres? Tic-tac, tic-tac. Mira, eu xa fixen dabondo decidindo que vou loitar polo que quero. Agora só teño que decidir que é o que quero. E polo de pronto quero que Raúl me poña unha cervexa. Ainda vai crear escola o vello ese que fixo políticas, Ai, ten que ser horrible renunciar a un soño e botar toda a vida arrepentíndose. Como un que queira poñerse cachas e mollar como a un tolo, Seviñas que vas ter razón, Ai, sí? En que? Que non quero botar a vida arrepentíndome. Que ben. Mira, aínda que saia mal, peor co fracaso é saber que non o intentaches, verdade? E eu prefiro intentalo aínda que fracase. Claro. Mira, non vou perder máis tempo, vale, Seviñas? Que vou detrás do meu soño. Pois veña, non máis, onde? Grazas, Sebas! Nuria. Hola, Lucía. Fran está? Non, Fran marchou. É mellor. Era contigo coa que quería falar. Lugo, estou fatal. Non podo parar de pensar nel. En Fran. En Fran. Podo pasar? Hola, Nuria. Aquel esperou a xubilarse, eu podo esperar 5 minutos máis, non? Manda truco co vello este, pon aquí que agora vai facer o doutoramento. Iso, que o faga todo el, como o resto somos parvos. Non che parece admirable o que fai ese señor? Sabía o que quería e non parou ata conseguilo. Non me toque lo carallo, non é tan doado. Home, todo é poñerse. Fíxate que eu sempre quixen ter un negocio propio. Claro, todo é poñerse, non? Sí. Pois non, Diego, non podes decidir cambiar a tua vida dunha hora a outra, sabes? Porque hai que ter un plan de ataque, hai que ter un plan B, por se o plan de ataque falla. E non é tan doado, sabes? Un ten unha tese de doutoramento, sí, pero hai outras cousas que... Hai outras cousas que teño que pensar. Plan de ataque, sí, claro, porque ninguén monta unha empresa sen ter un plan de ataque. Unha empresa? Claro, muller, eu que sempre quixen deixar de traballar para a compañía e establecerme pola miña conta, non sei, un negocio de meu. Claro que un plan de ataque inclúe ir a un banco e pedir un crédito, e eses deféndense de carallo, non? Falas en serio? En hipótese, muller, en hipótese, pero ten que pagar a pena, ter un negocio propio, ser o teu propio xefe. Raúl, non te sentes realizado tendo un bar, Non sei, tremendamente satisfeito. Non. Oh. Diego, os anos que hai que coñeces a Raúl cando biches tremendamente satisfeito. Non lle sae. Tens razón. Oi, Raúl, non estás razonablemente satisfeito co teu bar? Asépticamente satisfeito? Un pouquiño satisfeito? Miserablemente satisfeito? Non e non. Mais ben estou razoablemente farto do bar. E meditando moi en serio da oferta para traspasalo. Pero onde ias irte sen o bar? De vacacións, por exemplo. Co traspaso ben me podería permitir un par de anos sabáticos. Un par de anos? Pero ias te aburrir, Raúl? Non me ia aburrir tal. Brasil... Ata podería refacer a miña vida, sí. Un cambio de aires non estaría mal. Outro máis que soñas. Pero, Raúl, a min a tua vida gústame como está. Ademais, non cheires como os do bar, home. É o sitio perfecto, aquí te os teus amigos. Pero coñeces xente nova continuamente. Gañas suficiente para vivir. E mesmo para permitirte algún caprichiño grazas ás propinas. É o teu propio xefe. É o xefe de Lucía.
Mira, o único xeito de mandar nesa rapaza é que che faga caso. Mira, estou farto de ser o xefe. Estou farto de servirlles cafés a descoñecidos que están de paso. Estou farto de madrugar. Estou farto das facturas. Estou farto de pechar tarde. Estou farto de non ter fins de semana. De que confundan os sofás con diváns do psiquiatra. Que non, que vivan as hamburguesas e vivan os traspasos. Se ata vai ser boa idea o de librarme do bar. Brasil... Desde que Fran e máis eu rompemos, estou fatal, Lu. Non son capaz de dormir polas noites, non podo comer ben. Trastornoume a vida. É moi propio de Fran, sí. E non paro de pensar nel. No ben que bicaba, ai, en como me acariciaba. Xa me fago unha idea. A ver, non entendo, Nuria. Entón, por que o deixaches? Eu non o deixei. Claro que deixaches. Fíxeno porque el me dixo que quería que o deixara. Fran quería que o deixaras? Sí. Pois entón, se foi el... A ver, Nuria, dous non saen, se un non quere. E xa a cousa non funcionaba. Pero sí que funcionaba. É que aínda non me explico que pasou. Está ben claro, non? Fran quería romper. Non, empezou todo co dirmos vivir xuntos. Precipiteime ao pedirlle que compartísemos piso e el asustouse, claro. O medo ao compromiso é algo moi habitual nos homes, non? En Fran, sobre todo, porque eu levo meses intentando que se comprometa a lavar os pratos. Lucía, que fago? Preguntas a min? Sí, axúdame, por favor, Lu. Fala con el, dille que eu quero volver con el. Oi, eu non creo que lle poida dicir iso. Claro que podes. Ti é a súa amiga Lucía, a ti acha facer caso. Oh, que dice? Non me escoitará sequera. Claro que sí. Respétate moito. A tua opinión para él, puf, é moi importante. Ai, sí. Lucía, por favor. Ai, non. Estamos feitos un pro outro, Lu, estou segura. Se non me funciona con Fran, non me va a funcionar con ninguén. Ademais, un ten que loitar ata o final polo que quere, non che parece? Dime que vas facer, Lu. Dime que vas falar con el, por favor. Vale. Ai. Falarei con el da túa parte. Nano, vou falar con Lucía. E antes ou despois de botares a correr? Porque da última vez parecías Ben Johnson nos mellores tempos. Ben Johnson fixo os seus mellores tempos do pado, así que non conte. Eu estaba un pouco nervioso. Pero xa me mentalicei. Así que vou falar con Lucía. Eu teño que falar con miña nai. Hola, Lucy. Hola, mamá. Atende. Adivinha. Quero falar contigo. Quero me meter no equipo de waterpolo. Waterpolo, mamá. Waterpolo. Pero que dis, fillo? Ai, Pedro, eu non lle entendo nada, non sei que di dun váter tolo. Sebas, estás mal do estómago. Tens que tomar agua con limón e azucre. Que non, eu quero xogar ao waterpolo. Maruxa que quería xogar ao waterpolo na piscina, con porterías e esas cousas. Ai, xa sei, Seviñas. Son eses que se bañan cun caperucho como as da Casa da Pradera. É o gorro regulamentario, mamá. Pero ollo coa piscina, Seviñas. Ainda vas coller fungos nos pés. Non te preocupes que levo chancletas. Mira, fillo, estes xogadores vense todos moi musculosos. E non estarás esquelético demais para xogar a iso. Voume adestrar, mamá. E agora marcho para a cama. Que un deportista tense que cuidar. Vale. Pero ollo que as piscinas sonche moi perigosas, Como fogues, mátote. Sebas, é broma, non? Seviñas, ti no fondo non te queres meter no equipo de waterpolo. Claro que quero. Hanme sair músculos por todas as partes. E mozas tamén, claro. Sebas, mírate un espello. Ti nun equipo de waterpolo só poderías xogar de pelota. Igual como cheerleader acuática. Esa estivo ben, sí. En vez de pompóns, nenúfares. Alégrame ver que está de los dous de tan bo humor, Espero que sexa porque vos vai ben na vosa loita polo que queredes. Penso entrar no equipo de waterpolo. É punto redondo. Lucy, despois desta paréntese acuática de Sebas, eu quería falar contigo. Si, eu tamén teño cousas que dicirche. Sí. Pero...
Mira, mellor deixámolo para mañá, que agora teño un sono. Si, mira, fíxate que non sei se darei chegado á cama, Viches que cando dá o sono non dá tregua, Que marcho para a cama. Mira, que soñes co que che dé a gana. Ala, ata mañá. Carallo, se eu son Ben Johnson, este é o Correcamiños. Ti pensas que falaba en serio? Pois claro que falaba en serio. Ainda non sabes cando está de broma e cando non. É que Raúl nunca está de broma. Pois aí o tes. Pero non pode traspasar o bar, que vai ser de mí? Menos para que converta nunha hamburguesería. Bah! O bar é o bar, e non o pode cambiar por nada. Pois Raúl está decidido. E xa verás, as arrepentir as 2 semanas. Cando estea no Brasil, non sei eu, Tardaría polo menos 2 meses, Pero arrepentir había se acabar arrepentindo seguro. Ese parvo vai estragar a súa vida. E de paso a nosa, Ai, que se nos quita o bar. Onde vou ir tomar a cervexiña despois de traballar, Ese te da India tan rico que ten. E non esqueza as tapas, esas tapas tan boas que pon. Ou despois xumenta. E co ben que tira a cervexa, Raúl, Coa espuma xusta, as gotiñas de frío baixando pola copa, o sol meténdose entre o cristal e o líquido amarelo. Ai, Ana, será moi tarde para baixar e que me tire unha cervexiña. Diego, teño os pés fríos. Non me obrigues a que o que che tires sexa unha zapatilla. Tes razón, non é hora para baixar por unha cervexa. Que non dou entendido este home. Muller, que xa sei que non son horas para a cervexa. Raúl, que non das entendido Pois mira, ti eu tampouco, Ademais, que vai ser de Lucía, Terá que aprender a facer hamburguesas. Sí, iso se os novos donos o manteñen no posto, que tampouco cho aseguraría eu. Ai, Ana, vivir sen bar. Ai, Ana, que me dá choreira, Temos que pensar algo para evitalo. Sí, pensemos. É sen bar. Ana, sen bar. Vale, ti non penses. Xa se me ocorrerá algo. Veña, Lucía, ti podes. Veña, vou e dígolle. Vou que lle digo? Vou e dígolle. Fran, quérote. Non. Fran, Nuria quérete. Por que lle vas dicir iso, Lucía? Porque es parva. Es unha parva e cagáchela. Non. Nuria é unha amiga. É amiga dun amigo. Pero por caso. Ti és unha amiga parva, pero ninguén é perfecto. Veña, Lucía, ti podes. Agora fala soa. Non. Estaba facendo os exercicios que me indicou a foniatra. Pois non sei por que os faz, Porque para min que falas perfectamente. Lucía, espero que dormiras ben esta noite, porque mira, hai algo que che quero dicir. Fran, hai algo que debes saber. Sí, seguro, pero eu estaba primeiro, así que déixame falar, vale? Atopar a túa alma xemelga é algo moi difícil. Non todo o mundo o consegue, Fran. Para de facer iso. Pois para de facelo ti. Por iso, cando atopas alguén co que conectas, tens que aproveitar a ocasión. Mira, ás veces te lo que queres diante dos ollos e non te das de conta. Sí, iso sei no perfectamente, sí. Eu non son a máis indicada para falar de relacións exitosas, Fran. E non te ofendas, pero penso que ti tampouco. O que si sei é que ás veces non te das de conta do que tes. Ata que o perdes. Por que non lle das outra oportunidade a Nuria? Era iso. Desde cando tes ti vocación de Celestina? Que Nuria o está pasando moi mal, Lucía Samaritana decide meterse a xulgar sen saber como estou pasando eu como me sinto, non? Pero, Fran... Non, se Nuria quere falar comigo, que dé a cara e se deixe de recadeira, sabes? Porque xa somos grandiños. Está mal que diga eu, que, vamos, que son o inmaduro do grupo, pero... ¡Tachán! ¡Aquí está Sebas! ¡De Waterpolo Man! Acabanse de quitar o posto. Sebas, conseguiches entrar no equipo? Para min que salta a vista. Imposible. Só pedían 3 fotos de carné. Así, xa está. E máis o nome, os apelidos, o enderezo. Iso para entrar. Agora ven o difícil que conseguir un posto no equipo. Pois como non te empeces a dopar... A mí chégame cos miñas calidades. Esta tarde empezo os adestramentos. Ai, xa me tardo e o meu nome coreado polas bancadas. Ala, Sebas, veña, Sebas, hei, hei.
Ala, Sebas, hei! A ver. Pois xa podedes ir aprendendo. E por aquí que? Algunha novidade? Non. O de sempre. Ala, Sebas, veña, Sebas, hei! Ala, Sebas. Hei. Cos brasileiros no ar, non há quen possa. Raúl, hai un ruxe por aí que di que vas en serio con iso de traspasar o bar. Que curioso, ocórrenseme moitas maneiras de chamarlle, pero nunca pensara na de Ruxe. A quen? Ana e a Diego. Non sei, eu pensara Simon e Garfunkel, Tom e Jerry, Batman e Robin, Mildred e George, Hillary e Bill. Pero pareceme que Ruxe valles mellor que a ningún. Vale, si, contaron eles. Pero ti que tes que dicir, Raúl, non podes traspasar o bar, eu vou quedar sen traballo. Non, os novos donos garanten os postos de traballo de todos os empregados actuais. Ou sexa, ti. E con posibilidade de promoción. Así que vai en serio. O Raúl do Boulevard. Sí. Non. Sí, estou ben e non vou subir. O qué? Pero... Sí. Que... Vale, agora vou. Eran os Ruxe. Din que queren falar comigo de negocios. Igual están xogando Monopoly e non saben canto pagar por un bar. Agora volvo. Oh, mira que coisa máis linda. Hola, xa falaches con Fran? Sí, algo así. Penso que debería ser tía que fale con él. Entón quere falar comigo? Eu non dixen iso. É que lle digo? É que poño? É que fago cando vexa? A ver, Nuria, deberías tomarlo con máis calma, E como nos amañamos para encontrarnos? Que pasa? Que necesitades un mapa. Chámao e queda con él. Pero non poderías amañar ti algo así como un encontro? Unha especie de cita, pero sen que él saiba que é unha cita, claro. Xa está, queda con él para sair, por exemplo, e casualmente dades comigo e... Si era o que me faltaba, Nuria, pedirlle unha cita a Fran. Muller, non te poñas así. A cita non sería para ti, sería para min. Iso deixame moito máis tranquila. Veña, Lucía, te lo que facer por min, sí. Somos amigas, non? Isto non me pode estar pasando. Ai, por favor, non axúdame. Vale, intentarei, no, pero non che prometo nada, Pero que dis, muller? Ti sempre consegue lo que te propós. Metas o dedo no ollo. Queres? Tiña razón, Fran. Xesús, que carácter. A ver, Raúl, canto pides polo traspaso do bar? 96.000 euros. Anda, digo, tradúceme, que eu con tanto cero aínda non me aclaro co cambio. 15 millóns de pesetas. 16. Toleaches, ou? Eu non. En todo caso, tolearía o tipo das hamburguesas que quen mos vai pagar. Pero iso é unha barbaridade, Raúl. Se non foses un amigo, ata diría que é un roubo. O nome políticamente correcto é negocio. Que tal se negocias unha rebaixiña, Iso, que eu penso que con 60.000 euros xa podes ir dando chimpos ata Brasil. Home, non sei por qué, pero prefiro ir con 96.000 euros. Ai, Raúl, non te mofeques. Iso, non te moceques. Mirade, obcecado ou non, eu teño moito que facer. De 70.000, é 76.000. Veña, vai, 80.000 e xa... Pero a ver, a ti que carallo che importa que eu pida polo traspaso, Diego? É que Diego e máis eu queremos quedar co Boulevard. Sí, que témolo todo pensado. Iso tranquilízame moito. Mira, hipotecamos a casa. Pedimos un crédito ao banco. Xuntámosle uns aforriños que temos guardados. E completámoslo cuns malabarismos económicos que teño en mente. Enxeñaría financiera, que dirían outros. Desa última parte non te fías moito. A ver, veña, 80.000, que che parece? É cunha vantaxe engadida. Nós non imos montar unha hamburguesería. Nós mantémolo bar. Pero vos que experiencia tedes en bares? Raúl, se non saímos do hotel. Veña, a ver, 80.000 e libraste do bar. 80.000 é un prezo. É un prezo de amigo, naturalmente. Por certo, teríamos unha sorpresa para ti. Outra. Sí, está a che gustar. Facémonos cargo do negocio a partir de xa, mentres preparamos os papéis do traspaso. Así non tes nin que agardar. Podes deixar o Boulevard
agora mesmo. Ves? Dilles adeus aos teus problemas e dille hola, Brasil. Estades tolos. Pero trato feito. Perfecto! Ana, xa temos un vaso. Ala, Sebas, veña, Sebas, Ala, Sebas, veña, Sebas. Sí que se che empezan a notar os músculos, Ai, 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 ai. De feito, vas deixando un regueiro deles. E mira, caeuche un abductor. Fran, é unha indecencia rirse dos moribundos. Mais indecente é andar polo mundo con ese marcapaquetes. Non é un marcapaquetes, é un bañador. O que ti queiras, pero... Seviñas, como te atreves a andar polo mundo así? É que o adestrador dixo que para ser un bo xogador de waterpolo hai que ser as 24 horas do día. E ademais, gústame como me queda. Ti verás, se todo é por ligar, porque algo ligarías, non? Pois, como diría eu... Con sinceridade, Sebas, como a sempre. Pois non liguei nada. E iso que despois do adestramento fomos tomar algo. Pero estaba tan derreado que nin forzas tiven para falar. Pois sí que empezas ben, Ai, pois ti non empezaches moito mellor. Falaches con Lu? Intentei, no, pero anda demasiado ocupada facéndolle de Celestina a Nuria. Estou buscando moza nova Nuria? Non, quere que recupere o que xa tiña. Lu, quere que volvas con Nuria? Carai, Fran, ti mercas un circo e crecen os ananos, Que pensas facer? Pois de momento ignoralas, as dúas, e sobre todo a Nuria, que co traballo que me deu deixala non vou desfacer o camiño andado. E con respecto a Lucía e o seu ñiñiñi, en algún momento terá que parar para respirar, e ali estarei eu para dicirlle o que sinto por ela. Poderías controlar os espasmos? Non son espasmos, son xotas. É o máis importante no waterpolo. Que curioso, non? Como en Aragón. Estos son para manterse a flote, sí. Pois sí que vas ligar ti así, Carai. Xa sei que me pediches un café, pero destas horas cae mellor unha cervexiña. Ademais, co café non habías ter dereito a tapa. Pato cuscús. Fixo a miña muller, sabe que alimenta. Que, gustache pato? Sí, que é cuscús, sí. Non, que me atragou. Raúl, estalo poñendo todo perdido. Se non quere o cuscús non o tires, Que o guardamos para outra tapa. As tapas non se reciclan, Diego, é unha norma sagrada do boulevard. O que non mata engorda. É unha norma sagrada propiamente miña. Naquela mesa están moi sorprendidos coa nova tapa de cuscús. Gustoulle, sabes? Están sorprendidos, punto. Ai, Lucía, hai que facer inventar un almacén. Pois pareceme moi ben. É bo que saiba de lo que tedes e onde está. Así que xa sabes, cando vexas que tal empeza, se va anotado todo nun papel con letra ben clariña. Non, ese non é o meu traballo, Iso sempre o facía Raúl. Pois podes pedirlle que che bote unha man antes de que marche pro Brasil. Ana, por aí querían xamón. Ai, pois pon tú. Pero que queren de balde? Sabedes perfectamente que poño xamón coas cervexas de balde. Así chilla o negocio, Díxenlles que se querían xamón, co pagasen. Ai, ben falado. Non é por nada, Raúl, non te ofendas. Pero tiñas uns vicios moi perxudiciais por negocios. Ti, baixa os pés da mesa, Tes razón, a niña aquí eche moita libertinaxe, A xente ven ao bar para relaxarse, tomar unha copa, non para facer instrucción militar. Agora aí tes normas, Raúl. O bar xa non é teu, vai-te facendo a idea. Iso, que ademais, a clientela xa o vai asimilando, Non paran de preguntar por ti. Vaya. Que fai unha tapa de xamón. Fran, que lamento moito todo o que pasou. Onde paseime? Non tiña ningún dereito. Dicías? Pois que lamento moito todo o que pasou. Onde paseime, vale? Non tiña ningún dereito a meterme na túa vida. Eu tampouco estive moi fino, non? Pero ti tiñas todo o dereito do mundo a cabrearte. Sí, muller, pero tampouco tanto. O que pasa é que collino pola tremenda, pero xa está. Pero sigo pensando, se Nuria quere falar comigo, debería de facelo ela en persoa. E cando podería ser? Cando podería ser o qué?
O de quedares con Nuria. Fran, é que Nuria está moi interesada en falar contigo, sabes? Digo cho eu que... Lucía, ti non descansas nunca. Eco número 10, Sebastián Beiro! Noveiro do mar, a gacela da piscina, o waterpolo man, o pichichi máis chachi, o terror das rapazas! O terror, punto. Alguén tragou máis cloro do que debía. Non, ainda está camiño de converterse nunha estrela acuática. Como Leonardo DiCaprio en Titanic. Pero se morría, non? Ai, como alguén non vira a película. O caso é que no estramento desta tarde botei por fora. Da piscina? Non, que superei as miñas posibilidades. Fixen así. Gol! Marquei un gol! Marcaches un gol? Sí. No adestramento? Sí. Genial. Sí. E coincidiu que estaba mirando o adestrador. Deixei no impresionadísimo, claro. Estamos orgullosos de ti, Seviña. Eu tamén. Vou aí. Practica las xotas. Tiruri, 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 E iso é unha muñeira, non? É unha muñeira, non? Fran, entón, que me dis de Nuria? Mira, que non quero ser pesada, pero mellor é que faledes, Dille a tua amiga Nuria que a vexo no bar dentro de media hora, a ver se así me deixades en paz. Sí. As dúas. Sí. Imos progresando, Lucía? Telo no bote. A próxima vez igual consegues que che cuspa. Xa está aquí. Hola. Fran, traioche algo? Un café, unha cervexa, unha tapiña de cuscús. Ainda vos quedan boliñas desas. O raro sería que non vos quedasen, pero non quero nada. Seguro que non queres que Lucía quede? Igual prefires que me diga ela o que me tes que dicir, ti? Non, penso que Lucía xa fixo bastante. Sí, eu penso mesmo, sí. Mira, Fran, o de irmos vivir xuntos foi unha idea estúpida. Precipiteime, presioneite demasiado. Foi como intentar que James Bond se faga antimonárquico da noite para mañá. Por que non esquecemos o que pasou? Sí, podémolo volver a intentar sen tanta presa, máis tranquilidade. Non creo que sexa boa idea. Fran, eu extrañote moito. Pero xa te estiven a punto de montar unha timba na casa, imagina. Ti non te rendes nunca? Nunca, cando se trata de lutar polo que quero. E iso está moi ben. Aquí está todo o mundo intentando loitar polo que quere. Non sei, Nuria, creo que teño que pensalo. Como? Que ningún dos dous se quere precipitar outra vez, non? Non, claro. Pois mellor falamos mañá. Aquí mesmo, vale? Vale. Encantoume verte. A min tamén. Chao. Que tal se foi? Ben, bastante ben, creo. Merda. Esa é moi boa noticia, non? Sempre fixestes moi boa parella. Claro que tamén a facían martes e 13, mira agora como están. Quero dicir que eu me alegro moito por vos, Pareceme increíble que o bar se nos dea tan ben, A min pareceme increíble que penses que o bar se vos dá ben. É que non sei por que tardamos tanto en ter un negocio propio, Ana, co ben que nos defendemos. Os que deberían aprender a defenderse son os clientes. Ai, Raúl, inconformistas hainos en todos os lados. Só hai que mirarte a ti, que estás disposta a marchar pro Brasil deixando atrás un negocio perfecto. Veña. O bar non está mal, pero podería estar moito mellor. E aí é onde entramos ti máis eu, Ana. Teño grandes ideas pro bulevar. Eu tamén. Ímolo converter no centro neurálxico da vida social da cidade. Xa lle chega con ser o centro neurálxico do barrio, non? Despois da perruquería Milagriños, por certo, igual debería cambiar de nome, porque fomenta moitas esperanzas, que eu teño os vistos a ir peor do que entraron, Contaño, Diego. Seguro que Raúl está desexando oír lo que imos facer no bar, va que sí? Emocionadísimos todos, Imos colocar unha pantalla xigante para poder ver os partidos da Champions. É para organizar ciclos de cine. A xente vai ao bar para relaxarse, tomar algo, non para ver películas.
Cando se o centro neurálxico da vida social da cidade, a xente ven ver o que lle poñas. Ademais, temos pensado cambiar a decoración, pero no seu conxunto, A ver se lle damos un aire máis íntimo. Eu pensaré entóns azuis océano, o verde alga. O bar do Capitán Nemo. Pois mira, como nome non estaba mal, pero non me gusta, O que sí que está claro é que Boulevard non se vai seguir chamando, Hai que buscar algo máis impactante. A min gustame Nasty de plástico. Ou plastelina. Impactante sí que é, pero que ten de malo Boulevard? Todo, Raúl, vamos a ver. O nome non ten personalidade, o bar non ten personalidade. Ti non... Ti non te preocupes de nada, Ana, poderíasme facer un favor? Claro. Grazas. Deuche. Pero faltoulle isto, Hai que recoñecer que buscaches. Logo con Nuria ben, non? Pero que cousas pregunto, non? Pois claro que vos foi ben. Só vos había que mirar para a cariña. Como é iso que din que onde houbo lume quedan... Cinzas. Brasas, sí. Claro que xa antes facíades unha boa parella e igual agora volvedes facer. Porque con Nuria foiche ben, non, Fran? A ver, Lucía, se che digo que foi ben, fagote feliz. Supoño que sí. Vale, pois falamos tranquilamente e todo foi moi ben. Xenial. Iso é xenial. Que alegría. Hola, Nuria. Que sorpresa. Sebas, estás... Levas... É un bañador. É que agora xogo waterpolo. Vas entrar? Non, aínda non o sei, vaya. Sebas, teñoche que facer unha pregunta moi importante. Sí, a resposta é sí. Todo que hai debaixo do bañador é meu. Ai, non ia por aí. É sobre Fran e Lucía. Non. Sebas, sei que ti non me vas mentir. Entre Fran e Lucía hai algo. Non, estou farto! Farto de que todo o mundo quere aproveitar a miña incontinencia! Incontinencia verbal, incontinencia verbal. Así que non penso dicir nada máis. Que quede claro! Tranquilo, Sebas, xa dixeches todo o que necesitabas saber. Non, eu non dixe nada, Sí, queda claro, Sebas. Gostaría de axudarme coa porta. Grazas. Hoxe estou de sorte. Lesionouse un do equipo. Sí que é unha sorte, sí. Esbarou a sair da piscina e rompeu unha perna. Sariñas, hai que ser moi ruín para alegrarse das desgrazas alleas. Mira ti quen foi falar. É que iso significa que vou ser titular. O Mr. díxome que me ia sacar desde o principio. Ai, lu, síntome como Beckham. Falta xa unha tatuaxe, Sariñas. Ese marca un gol. A quen lle vou dedicar? Ai, que pena que non le demos camiseta, Para levantada, digo. Mira hoy polo lado positivo. Cando remates ninguén xa a tirar dela. Por certo, Nuria estaba no descanso das escaleiras. Algún de vos quedou con ela? Non está. Estaba un pouco rara. Estou farto de que sempre me queiran sacar a min a verdade dos demais, Que quede claro. Preguntou algo. Sobre que? Ai, védelo, vos védelo. É todos os fuciños. Non falo nada máis. E agora vou pensar como dedicar o meu gol. Vou practicar a bañeira. Ala, Sebas, veña, Sebas, Que? Nada. Vale. Terá que valer.
Diego, naquela mesa querían un té e un cortado, non unha tónica e unha cervexa. Ti levais iso xa verás como beben. Hai que darse aí das tapas, Lucía, e cos cafés non pegan. A mí sí que me van pegar, pero coa bandexa na cabeza. Pois aprenden poñerte, muller, que pareces novata. E non te me despistes co inventario do almacén. Raúl, por favor, chamos das hamburguesas e traspasallelo a eles. A niña, ponme unha cervexa e apúntame na contanda. E a tapa podes aforrala, Se queres a cervexa, págala agora, Iso, os cartos por diante, forasteiro. Pero vos de que ides? Raúl, ti ves? Non me fían. Non vas facer nada. Igual este xa non é o seu bar, e o que fagan outros con el xa non lle importa. Igual se decideu marchar e que ten unha boa razón para facelo. Ai, sí? Sí, como por exemplo, vivir a súa vida sen que ninguén decida por él. El é libre de escoller o camiño que queira. Non parece moi libre se andas ti metida polo medio. Eu o único que lle pido é que non lle faga mal a outra xente. Oh, perfecto. E se el che pide que non te metas na vida dos demais, que? Quen se mete na vida dos Pois demais? ti, é sempre ti. Lucía, por favor, como lles teño que pedir a estes para que me poñan unha tila? Eu marcho, que xa non teño ganas de pelexar. Por unha cervexa. Diches iso? Os que non entraron, pois claro que o vin. Non son os primeiros que o fan, Que cousa máis rara, non? Pode ser o cheiro. Igual tiña que queimar máis incenso. Tía, estou facendo unha escultura para o boulevard. Gústache? Non sei se chamarlle escultura fantasía ou infanta. Que che parece? Fantástico. Se me ves pedir un aumento, fixeche a viaxe en balde. De momento non estamos para grandes dispendios, pero temos en conta o teu esforzo e a túa dedicación ao bar para posibles e futuras subidas. Posibles subidas? E futuras, E sobre todo moi futuras. Agora que caio, deixache só a Diego. Como deixache só a Diego? Eu xa que había a miña quenda e tocaba lle recoller a él. Ainda vai pechar con el dentro. A niña, non vos estades pasando co conto do bar? Vos estades seguros de querer metervos na hostalería? Porque, sinceramente, non parece que teñades moita idea do negocio. Xa, pero hai momentos na vida que unha ten que facer o que ten que facer. Xa, pois a min non me vai moi ben con esa filosofía. Decidín confesarlle o que sinto a Fran. Que me manda carallo sentir algo por ese... E que pasou? Pois que o ia facer. Ana, xuroche que o ia facer. Pero entón apareceu Nuria. E díxome que quería volver con el e que lle axudase a recuperalo. E dixéchese que sí? Ai, que lle ia dicir, Ana. Ai, Nuria, sinto moito, pero eu tamén o quero. E como ti xa tiveche a tua oportunidade, pois que che dean por aí, lagarta. Querías que lle dixese iso? Muller, se lle quita lo de lagarta, quedaba bastante razoable. O sea, todo isto él non me pode ver diante. Porque di que son unha entremetida. E non me veñas co conto ese de que xa chovisei, É que non chovisei. Como que non? Dixéchesme 1000 veces que non me metera entre Fran e Nuria. E tiña razón. Non. Dixencho cando eran mozos, Porque unha cousa é desfacer unha parella e outra moi distinta a loitar por un mozo que está libre. E nestes momentos non están salindo, non? Fran está pensando no de volver con ela. Xa, pero aínda non o decidiron. Así que, técnicamente, é un home libre. E técnicamente isto é a guerra. Ti non tes por que protexer a Nuria. Non. Pois claro que non. Cada unha que pelexe para ela. E se ti queres a Fran, que... Ti verás, filla, polo que sexa... Bueno, que se ti o queres, pois vai e dillo. É agora ou nunca. Sí, señora. Agora ou nunca. Agora ou nunca. Agora... Ou mellor mañá, porque teño que pensar o que lle vou dicir, non? Ala marcho para a cama que teño moito no matinar. Antes importaríache pasar polo bar para ver se Diego se pechou a si mesmo. Ei, vaya animación, como non me convidastes á festa? Acabaron as entradas. De todos os xeitos non teño moito tempo. O partido de Sebas vai empezar, alguén se apunta? Eu estaba a punto de sair. Eu tamén vou. Agora non sei que facer co meu tempo. Nós case podíamos tamén, non, Diego?
Non estaredes pensando en pechar en pleno día. Percíbese no ambiente que estas non son horas para andar de bares. Non sei que lle pasa a xente, pero se pechamos, ninguén non a notar. Home, o certo é que aqueles acaban de chegar. Pois verás que rápido marchan. Fran, que teño algo importante que dicirche. Mira, non quero que me insistas máis co de Nuria. Non é Nuria. Vale, son eu. Que quero que saibas... Seino de sobra, non quero que me insistas máis para que volva con ela, vale? Non, Fran, é que Mira, recoñezo, tes razón. Estiven pensando moito en Nuria e creo que nos deberíamos dar unha segunda oportunidade. Que? Pois que, a fin de contas, está moi ben que alguén se preocupe tanto por min e que me diga que me quere, esas cousas. Diego, o de despexar o bar é agora ou nunca. Agora ou nunca. Pois xa que saca o tema, Fran, eu... Ti non te preocupes, como Celestina, non te ofrezo. Iso que se pode. Dentro de 2 horas volvemos, e por as bebidas non vos preocupedes, que vos las guardamos, Per que? Imos ou non? Sabedes a canción? Sí. Pousa, e non me toques naquela cousa. Non, esa non, a outra, de alas sebas, veñas sebas, sí, sí. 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 Alas sebas, veñas Alas sebas, veñas sebas, ei. Alas sebas, digo, eu xa che vale aguantar menos dun minuto na auga. Eso ten que ser polo menos unha marca olímpica. E polo de desmayarte na piscina non te preocupes, Sebas, que eu case me desmayo tamén ao verte aparecer con marca paquetes. Ai, pois é un modelo moi favorecedor. Grazas. O que hai que ter corpo para lucirlo. Pois xa nos ensinará o teu gobernator. Como é que me desmaiei? Nada máis entrar na piscina quedaches inconsciente. Foi un caso de pánico escénico, se viñas. Entre os nervios, o público, a presión, pois bloqueaches te deuche un shock. Ou iso confundiche as xotas coas muñeiras, porque non aguantaches nin un minuto. Foi unha xugada tipo Titanic. Non te metas con el. Foi unha sorte que esteas feito un mingurrias, non deu traballo ningún sacarte da piscina. E nin tempo se deu de tragar moita auga, A miña carreira de waterpolo me rematou antes de empezar. E nin sequera marquei un gol, Home, sempre che quedará o marca paquetes. Oh, mima. Mira, Seviñas, o teu adestrador deunos este teléfono para ti. Dic que, como waterpolo men, non vales un carallo, pero que, sabendo medicina, podería ser un bo socorrista. Iso tamén mola mazo, non? Os bañadores son menos aterradores que o marca paquetes. Que manía, Raúl, de verdade. Si, e non teñen que levar ese gorro. E ás veces poñense morenos. E de vez en cando van dar unha volta en lanchiña. Ai, e tamén mochan de carallo. Non retirámonos, non, Ana, que temos que abrir o bar. Ai, sí, vamos. Eu veixo agora, vale? Ai, que maliño estou e que pouco me queixo. Mira, Sebas, non me importa quedar a facerche compañía, pero se non che importa... Ai, polo bañador. Pois semos ben cómodo, Nin se nota, nin se move, nin pasa. Vale. Era o medo que eu tiña. A ver, tú pechado, que máis dá? O aspecto é case o mesmo. Pois chincha rabiña. Vaya, o dicionario interactivo da Real Academia. Niña, sabes se chamou Nuria? Non desde que eu estou aquí. Deuche plantón. Ana, pareceme que era boa idea empezar a facerlle seguros aos clientes. A ese acabo de botarlle a cervexa por riba e casi dou co casco na cabeza, Claro que despois el tamén casi me dá a min. E o seu foi a mala fe, Isto non é normal. Pois claro que non é normal, casi me agriden. Igual debería facer o seguro para min, A ver, estou falando de Nuria, que quedei con ela hai unha hora e non me contesta o móvil. A Nuria? Ai, casi o esquezo. Pasou pola mañá e deixoume un recado... Aquí está, Diego, cuídachelo guardar ata Nadal. Así xe metías un regaliño de reis, Non ten sentido que nos sigamos enganando. Non entendo. Está moi claro. Non ten sentido que vos sigades enganando. A ver, Raúl, a construción verbal decodifico perfectamente. O que non entendo é por que me di isto. Tamén está moi claro. Seguro que a cagaches outra vez, Francis. Para variar. Pois para variar, ti poderías deixar de meterte nos asuntos dos demais e preocuparte un pouquiño máis polos teus, non? Que xa tes de abondo.
Raúl, desde que non tens que facer, estás moi, pero que moi repugnantiño, Ás veces unha, por moito que loite, non consegue o que quere. Hai que limpar as xuntas dos gardapanos. A limpeza neste local ten que chegar a torrecuncho máis escondido. Usa palillos e algodón. E non vale con cepillo de dentes? Que conste que non esquezo que ainda che queda un inventario por facer. A ver, a niña, e cando queres que o fagas se sempre me estás mandando a facer parvadas? Ui, esa actitude tan negativa non te leva a ningures, Lucía. Perfecto. Levo un día perfecto, Sebas case afoga. Fran cabrase conmigo. E o traballo é unha desfeita desde que ti te desentendiches do bar. A ver algún raio que me queira caer arriba para deixarme seca. Ana xa está aquí. Pasa, Raúl. Aí se tivésemos un tambor facíamos... É un redobre de tambor propio da expectación do momento. Pois soa como unha rebarbadora. Ben, Raúl, xa está todo preparado. Só tes que asinar. E xa non haberá volta atrás. O Boulevard pasará a ser o Ana Antigo Connection. Penso que é mellor que acabemos con isto canto antes. Ai, Raúl, Codoboni recordaches modo xicose, Non terás a tua nai momificada no almacén, No inventario de Lucía non aparecía ninguna nai momificada. E ti toma todo o tempo que queiras, Non vai a ser que coas presas che saia mala letra, Non estás emocionado, Raúl. Na tua man pende o teu futuro é máis lo noso. Aí o vai, aí o vai. Veña a Brasil, mandamos un novo amigo. Boulevard, despide todo o teu dono. Brasil espera un pouquinho. Que emoción, Raúl. Só espero que Diego máis eu sexamos tan felices no Boulevard como fuches ti, Raúl. Bueno, rapaces, y ahora de despedirse, pero con alegría. Porque no Brasil non hai Boulevard. No Brasil non hai Boulevard. De caipirinhas e mondinhas só é moito máis. Pero no Brasil non hai Boulevard. E por que queres ir? Pra que queres marchar? Se a fin e ao cabo aquí non se está tan mal. Recorda, no Brasil non hai Boulevard. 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 Ana, Diego, foi un placer facer tratos con vos, pero o certo é que non hai trato. Como que non hai trato? Iso que quere dicir? Que non traspaso o Boulevard. Nin a vos, nin o das hamburguesas, nin a ninguén. E a Brasil xa irei noutro momento. Raúl, ti és un impresentable. Non te podes botar atrás. Claro que pode, Diego Bar aínda seu non asinou. Hai un contrato verbal. Pensei que eras máis serio nos negocios, Agora que facemos cos papéis? De verdade queres que cho diga? Marcho, que teño moito que refacer. Vémonos no bar, Non sei se nos atreveremos a volver a entrar. E nin se chocou repetirme a receita do cuscús. Convídovos a unha volta. Por momentos pensei que ia asinar. A min pasou unha vida en diapositivas. Menos mal que entrou en razón, Somos uns actores impresionantes. Un pouco arriscados, iso sí, Sí, porque con tanto teatro case os deixamos en clientes. Ela nos sen nervios, Así que estamos en paz. Imos de tomar unha cervexiña. Faltaría máis. Estamos invitados. Hola, Lucía. Que lle destes a Raúl? Mira, nunca o vira tan efusivo. Di que recuperou o bar e demo día libre. Que pasa, vos xa non queredes un negocio propio? Diso che quería falar. Queríamos che falar, foi cousa dos dous. Tes un segundo, quero contarche algo do que pasou estes días. Queremos che contar algo, que... Toda esa salida do bar foi un plan que argallamos Diego máis eu para evitar que Raúl marchase. O que?
Sabíamos que non ia aturar pelo seu negocio levado por outros. Sobre todo se eses outros se levaban tan mal. Así que montamos a película de que queríamos quedar co Boulevard. Así que todo o que fixestes ao revés no ar, fixéstelo así a propósito. Digamos que case todo. Porque o problema de Diego co equilibrio das bandexas eu creo que é algo natural nel. Era todo mentira. Eu matándome a limpar as xuntas dos garrapanos con palillos e algodón, Ana. Pois xa vos vale, eh? Muller, xa che quedou traballo feito. Ademais, que querías? Que te mandásemos de vacacións? A ver, puidécheme falar do plan. Ti tiñas que sentirte moi, pero que moi molesta cos teus novos xefes. Era parte da idea e non che podíamos dicir nada. Muller, visto así... O que me extraña é que un plan vosso saíra ben. E non te ofendas. Non me ofendo. É a primeira vez que nos pasa. E menos mal, porque eu xa estaba vendo a Raúl asinando os papéis do traspaso. Xa me vi afogada en facturas para toda a eternidade. Estivo moi ben o detalle de cuscús. Sí, verdade. Porque os clientes saían espantados. Lucía, a min aprenderme de pequena que coa comida non se xoga. O cuscús fíxeno con todo o meu cariño. Pero a min gustábame. Ai, a niña, que me pasa? Que non fago máis que meter a pata? Con Fran aínda non metiche la pata porque aínda non lle dixeches nada, Lucía. Pero porque non me dixo, Eu ia toda decidida. Pero el non fixo máis que interromperme co seu constante ñi. Que obsesión, de verdade, eu non sei a que yo aprendería. Pois intento outra vez. Ai, para que? Mira, el quere volver con Nuria, non? Pois que volva con esa... Iso se a atopa. Porque non sei se te decataches, pero ela non apareceu. Pero xa aparecerte, tranquila. Ai, que non che dou aprendido nada, Lucía? Fran segue sendo un home libre, recórdalo. Estás en territorio comanche. Territorio comanche? Sí, en territorio comanche, sí. Non hai regras, pode pasar de todo. E cada un ten que preocuparse do seu propio cu. Así que déixate de cholomicar. E xa está sendo onda, Fran, para dicirlle todas esas ridiculeces románticas que se din en nestes casos. Que non entendo nada, Nuria. Primeiro ármala que armas para quedares comigo e agora dis que non ten sentido que nos sigamos enganando. A que ven iso? Como vou saber eu se ti a que o dis? Mira, por que non quedamos e falamos do tema? Non, eu xa teño as cousas moi claras. Non sei a que ven iso. Como que por que non te fun buscar eu? Pois porque non se me ocorreu. Tes razón, Nuria. Igual é mellor así, sí. Non, ti non te tes que desculpar por nada. Eu a ti. Un bico. Adeus. Era Nuria, non? Sí. E que tal? Mal. Mal con solución ou mal? Mal. Ben. Vaya. Iso é todo o que tes que dicir. Ben, vaya. Non. Teño máis cousas que dicir, pero prométeme que vas a estar caladiño ata que acabe. Non, prométeme que non me vas dar unha charla sobre mulleres, porque, mira, nunca pensei que fora a dicir isto, pero é que estou farto delas. Quero dicir, de vos. Supoño que che pasará, non? Non vas a estar toda a vida farto delas. Quero dicir, de nós. A ver, Fran, é que... Eu o que quero que saibas é que... A min... A ver, vamos, que eu... Ai, eu xa non entendo nada, Raúl. Vamos encargar do Boulevard. Está convidando a caipiriñas a todo o mundo. Pensei que ia marchar pro Brasil, non que o ia traer por aquí. É que houve un cambio de plans. Se vas ves da rúa cunha boneca hinchable? Sí. A tua vergonza está baixo mínimos. Primeiro marca paquetes e agora isto. Que? É polo curso de socorrista. Teño que practicar primeiros auxilios con ela. Va a xogar aos médicos con ela, non? Pois ti sí que sabes, meu. En cuestión de mulleres, este é a mellor especie que hai. Iso non é unha muller. É un cacho de plástico. Sí, pero non fala, non protesta, non anda molando. Ei. Falar non fala. Pero compaña sí que fai, E vos que? Hai moito tempo que non falamos. Como lles vai os meus rapaces na loita por conseguir o que queren? Ides esperar estar xubilados para perseguir o vosso soño ou xa estades traballando exatamente niso? Sebas, por que non abarrañar a Georgetown un pouco? Poder acompañar ti, Ti é maila que nin fala, nin protesta, nin anda molando. Agora o Israel. Pois iso mesmiño vou facer. Agora ela. Pois moi ben. Agora ela outra vez. Vale! Agora portazos.
xa tirás a facendo. E non me mires así, que me perdes. Ai! Pois sí que vas ligar ti así, eh? Carai! Toño, que lo mata. 15 millóns de pesetas. 16. Toleaches, o? A ver, toleaches En un todo caso... Non toleo, a tomar por... Ei! Esto non estaba marcado así, non? Foi un caso de pánico escénico, seguiñas. Entre os nervios, o público, a presión, pois bloqueaste. Que me ha pasado que? Eu xa non entendo nada. Raúl, volvense cargar do... Te la vergonza baixo mínimos. Primeiro marca paquetes e agora isto. É polo do curso de xo... De soso. No, de sos, arroz. Ah. De sos corrismo. Es que me pone nervioso esa actriz, joder. ¿Qué carajo te entendió aquí? Claro que...